Hola! Hola. Estamos na hora do almorzo, xe estamos comendo aquí, como fai Cristina. Sí, porque mantemos a súa tradición cando non está. Somos tres mentes inocentes. Sí. Cristina hoxe non pode estar, entón... que tal? A que temos A que preparada. temos montada cando Hoxe Cristina unha non está. festa. Cristi, xa sabes que che dicimos volve. E cando non volves aquí, el personal... Facemos o que podemos. É o que máis nos presta, que é radio, Exacto. que queremos compartir e disfrutar con todas e todos. E hoxe dun xeito moi especial. Pois sí, Xa o veredes. que é día... non sei, bueno, é día dos inocentes. Cha, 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 cha. Pois imos agora cara ao estudio que temos hoxe un programa. Ajá, sí, hoxe tuvimos de todo. E vai as sorpresas que temos hoxe polo día dos inocentes. Cuidado que somos inocentes hoxe. Que é o presidente da asociación O Guernica é de todos. Bituco, lanzamos a bomba. Vale, pois estamos esperando a que cheguen os inventores do Aisacho, porque hoxe temos un programa moi loco. Esa é unha das partes, eu creo, das máis locas. Pero que será eso do Isancho? Non sei, pero ten pinta de que a partir de agora imos poder gravar os vídeos para o blog do Aisacho. Ah, pois sí, Eso a ver. imos ver. Seguro. Bueno, E que imos así marchando? seguimos marchando para casa. Ai, que liamos, Cris. Bueno, mañá xa estas tixas, xa pos todo en orde. Pero hoxe que é o día das inocentadas, pois fixemos algunha que outra. Sí, varias. Mañá máis. Sí, despedimos o blog. Chao.